Coméntame, María, ¿qué nos podemos encontrar en este libro de Emilia Pardo Bazán, unha mente poderosa, un dos teus últimos traballos? Pois mira, o que ímos a topar é unha primeira porta de achega á figura de Emilia Pardo Bazán dunha maneira xeral, ampla, que intenta tocar, non abranguer completamente, pero sí tocar todas as facetas da súa vida, que son moitas e moi diversas. Entón, o que quería deixar, ademais, claro nese libro, precisamente, era iso, non? As múltiples facetas que ten esta muller, a cantidade de temas, o abano intelectual que ela tocaba, promovía, cría, tiña esa forza intempestiva con ela. É un libro pensado para un pouco para o público máis juvenil, pero tamén todos, as persoas máis maiores que descoñecen a Emilia Pardo Bazán poden atopar nela un montón de datos biográficos para unha primeira achega. Sí, eu, de feito, nací no grupo de traballo, editora, ilustradora, eu decimos que é un libro TP para todos os públicos, precisamente por iso, porque pretendíamos que fose accesible para os máis novos, incluso nos centros de ensino, para que se poida falar e dar a coñecer a figura dela, que é tan, tan importante, pero tamén para que as persoas, para as que tamén é unha descoñecida, que é a imensa maioría, senón que profundar así de primeiras na súa figura, pois deste xeito poden facerse unha idea xeral e logo elixir cal dos aspectos lles interesa máis para coñecer ou que obra literaria prefiren comezar a ler. Entón, eso é unha primeira achega á figura dela que pretendemos que sexa válida para todos os públicos, sí. Este é o ano do centenario de Emilia Pardo Bazán porque é necesario xa dunha vez por todas situar a Emilia Pardo Bazán no mapa das nosas letras. É que eu creo que lo debemos, porque ela no seu momento, na súa época, que era moi complicado facer calquera cosa sendo unha muller, ela conseguiu o seu espazo e o seu lugar, non? A base de pelexar moitísimo, de derrubar, de crear moitos inimigos, e de loitar continuamente, e de reivindicarse ela mesma. Entón, ela conseguiu reivindicarse ela, conseguiu o seu lugar, para ben e para mal, porque tamén tivo moitos aspectos negativos por esa loita continua, e agora parece que se esvaeceu ese sitio que ela tiña, non? Entón, creo que lle debemos, e que, ademais, o que ela conseguiu é importante, non só no eido literario, que é certo que foi unha escritora maravillosa, recoñecida pola crítica naquel momento, tida moi en conta, senón tamén polo feminismo, pola loita que ela sempre reivindicaba da necesidade de educación, de que as mulleres se formasen, por pedir sempre que tiveramos as nosas ideas políticas propias. Entón, eu creo que conseguiu tantas cousas, loitou por tantas cousas, algunhas conseguiu, unhas outras seguimos loitando polo mesmo que ela nos dicía hai un século, máis dun século, non? Entón, eu creo que lle debemos ese lugar, ese recoñecemento, é o que non ten dúbida. Este é un dos últimos libros, pero non o único. Fálanos deses outros dos libros de H2 ou As Pombas de Bastián. Pues miremos ir por orde cronolóxica, que foron os tres últimos. A principios de anos saíu esta Emilia Pardo Bazán, unha mente poderosa. Pouquiño despois saíu publicado As Pombas de Bastián, que é un libro de ficción, creo que está catalogado a partir de 9 anos, pero bueno, isto da cidade sempre moi relativo. É unha historia orientada ao público infanto-xuvenil, que é o que máis traballo eu, no que se valora o respecto polos demais, entender que todos somos diferentes, algúns nasenos máis que a outros, que todos temos as nosas debilidades e todos temos as nosas fortalezas, e sobre todo non perder esas ganas de soñar, de sorprenderse coas pequenas cousas, de fixarse nos pequenos detalles, e de confiar. Eu creo que é unha mensaxe de confianza nos demais e tamén nun mesmo, non? Da loita polos propios soños e por reivindicar o que nos está e o que somos, todos coas nosas diferenzas. Que, ademais,
ten algunha chiscadela así, algún outro libro, así que os lectores, aos que lle gustou algunha obra miña, pois poden atopar aí alguna cousa, que algo que agora me gusta moito facer, no, xogar cos lectores, non sei, atraelos de distintas maneiras. E o último que se publicado hai moi pouquiño, é un libro de divulgación científica que se titula H2O. Ese título é un xogo de palabras, porque xogar un pouquiño coa fórmula química da auga, que é H2O, pero púsenlle un H aí ao final e unhas exclamacións porque é de sorpresa. Porque o que eu pretendo é que cada capítulo sexa unha sorpresa. Realmente o que se conta en cada unha desas pingas científicas, que é o subtítulo do libro, é unha curiosidade da ciencia, que pode ser das matemáticas, da bioloxía, da hidráulica, da óptica, de distintas materias da ciencia, porque quero facela próxima e accesible a todos, e que é algo que ademais é necesario, porque nos estamos vivindo no medio da ciencia, esa visión, esa curiosidade científica, creo que tampouco a debemos perder nunca, non? Como esa capacidade de sorprendernos, bueno, pois esa curiosidade tampouco se debería perder. Así que outro libro de este pé, para todos os públicos, non? Para os rapaces non moi pequerrechiños, porque hai as cousas que se explican sobre ciencia non están nunha linguaxe para os máis pequenos, pero con axuda podemos yo contar tamén, os rapaces máis grandes poden ler tranquilamente eles os, e os adultos, por suposto, se queren recordar algunha cousa ou incluso aprender cousas novas, pois tamén o poden ler.